Neste estado atopase neste Sintres a antiga unitaria de Agudelos. En Portas nin ventás. Os ladróns levaron toda a carpintería de aluminio que instalara o Concello hai apenas 3 anos. Os veciños da contorna están indignados co acontecido. Como foi, non sei, só sei que pasamos por aquí andando e vimos que estaba o portal aberto e que faltaban as ventanas. Que é unha pena que unha vez que se arregla unha cousa que é útil para os veciños e para todo, pois que a destrocen xa, que non dure nin 8 días. Na actualidade, esta antiga escola é un centro social. A súa localización afastada das casas facilitou a operación aos ladróns. Isto é o lugar perfecto, é o sitio para esconder o coche se queren e teñen toda a comodidade. Entonces aproveitan as ocasións para facelo. Segundo a investigación, os ladróns introduciron un vehículo detrás do edificio quedando ocultos de calquera que puidese pasar pola estrada. De noite, entre que pasa pouco tráfico pola estrada e que os veciños é difícil que escoiten algo, pois por eso, pois os amigos do alleo pois traballan con máis tranquilidade. Teron unha furgona, polo que nos dixo a Policía Autonómica, que estiveron investigando, unha furgoneta nunha zona oculta. Ante a limpeza coa que foi executado o roubo, todo apunta que as fiestras e portas destinaránse á revenda ou preinstalar nunha obra. O alcalde lamenta os feitos, máis aínda cando acaban de executarse distintas melloras no interior do local. Acabamos de rematar agora unhas obras por alrededor de 20.000 euros para acondicionar unha das plantas e as escaleiras e todo isto para que este o máis acondicionado posible para o uso dos veciños e, xa antes de inaugurar esas obras prácticamente, pois nos levaron a carpintería toda. O Concello xa pediu un orzamento para a súa reposición e a maiores estuda algún sistema que espante a futuros ladróns. Estamos estudando a ver se poñerlle algunha alarma ou algún outro sistema que nos pode dar un pouco da tranquilidade e ademais da iluminación, que terá unha iluminación todo alrededor do edificio para poder disuadir a aquelas persoas que pretendan volver ali a facer dano. Repoñer todas as fiestras e portas roubadas suporá un gasto para o Concello de 6.000 euros.